Benvidas a Espazo Brétema, un programa dedicado a falar sobre arte e cultura en galego. Outro mes máis aquí. E la ilusión que? Non se fala deso. La ilusión sigue. Sigue. Adelante. O sea, vamos a facer a mesma tontería que fixamos o mes pasado, que é fingir que non temos un invitado hasta a mitad do programa onde entrevistaremos, pero ele está aquí. Entonces, hola Juan, que tal? Hola, que tal? Como non é a túa entrevista, pero eres Juan. Moi ben. Claro, cando sea a túa entrevista será con toda a magia, donde eu che presento, tal, pero eres invitado uno. Perfecto. Mentres tanto, estou aí medio calado. No, Claro. no, de calado nada, Ni se te ocurra. Ti cando facías teatro escolar eras árbol 1. Sí, exacto. Era árbol 1, se veía venir. Iba a ser que brincar con iso. Genial. Moi ben. A mí encantaríame. Bueno, pues estamos un programa máis. Estou moi contenta porque YouTube está funcionando. Estábamos contentas, venimos contentas. A ver, sabedes que son unhas chapas, pero funcionou con iVoox. Entonces ahora estamos camino de YouTube. Entonces xa sabedes que un comentario, un me gusta, unha suscripción. Vechedes como editei e pusen aquí suscribirse? Sí. Moi elegante. Sí, o sea, está sempre cada día dando... Y la girolita tamén. Ah, es verdad. Eu prometí unha edición fina e la hubo. Y la hubo. Entonces, unha suscripción, un like, un me gusta. Un like e un me gusta. Sempre vende recibo. Ademais, sempre faime gracia o mismo chiste que podes vernos e escuitarnos varias veces. Primeiro en Spotify para apreciar o ben que falamos e depois en YouTube para que vexas que outfit decidín poñer hoxe. Buenísima, como sempre. Sempre. O se opacasme un pouco, pero... No, gracias, pero no. Entonces, hoxe o tema é especialmente interesante porque traemos o aludido. Entonces, o aludido porque é unha estrella. Eu especialista, Bueno. especialista. É o especialista, terémolo, o sea, sacámoslo directamente de onde se fan os especialistas. E ven a falar do seu libro. E saliu o especialito. Adiós, cuidado, Non pasa nada, si todo o programa é un pouco whatever. Claro, temos o libro que nos ha regalado en primicia. Entonces, que ocurre? Que non vamos a enseñar porque, de novo, isto non é entrevista. Isto é charla previa. Claro. Vamos a esperar a tu momento. Este é o botellón de antes de ir aos pubs. Entonces, no botellón non hai libros. Entonces, bueno, Tania, deixoche libremente que nos presentes de que vai o tema. Bueno, pois hoxe vimos a falar do tema estrella de Juan David, que é sobre os hoteles e o turismo en Galicia. Ole! Bueno, eu, como sempre, vou a dar un pouco de charla charla chapa, podemos dicir, ¿no? Desa orixe, de como xorde. Entón, bueno, pois eso, vamos a orixe, o comezo do turismo en Galicia. O turismo en Galicia está ben sellado coa auga, tanto termal, ¿no? Augas sulfurosas como, bueno, pues esos lugares de costa. A da chuvia non. A da chuvia non tanto. Ai, a quen lle gusta. Ai. Sí. Todo xorde eso, pues no século XVIII, ese primeiro turismo, pues eso relacionado coas augas termais, como unha cuestión máis de saúde, ¿no? Non a xente movíase, non se movía demasiado, ¿no? Pues eran uns traxectos, pues de lugares próximos e tal, pero es en busca de, bueno, pues doeme a espalda, rodillas, tal cual, vou a darme as augas. Exactamente, de feito, que vou dicir, eso é un típico que ainda fan nosas abuelas. Van as augas, Dar as Ourense. augas. Claro, son unha maravilla. Claro. Despois, comeza no século XIX, como vos dicía, un pouco máis o tema playas, ¿no? Vamos á playa, pero nada que ver coa idea que temos hoxe día en día de ir á playa. Este tema gustalle moito a Juan, verdad? Eres moi de playa. O contrario. Non che son moito E de a pregunta playa, máis verdad? importante, que Area playa non odias? vou. Que playa odias? A verdade é que... Calquera. No. Mellor será decir as que me gustan, porque senón empezo aquí a despodericar. Vale, pues a ver, cal é a túa favorita, entonces? Igual sonche un pouco tradicional, como aqueles veraneantes de antes que iban ás praias frías do Cantábrico, queches gustaba así que A ver, para houvese calquera, bruma e para tal. calquera persona que non sea gallega, as nosas están frías. Moi frías. Sí, en plan, sí. como que metedes aquí, é que isto é increíble. Bueno, o Atlántico está máis frío aínda. Máis frío aínda, sí, é verdad. A verdad que Cantábrico sí. non tanto. Claro, hai que explicar un pouco como iban a playa antes, ¿no? Gustabanlle máis as playas do Cantábrico porque son as playas máis ventosas. Bueno, sí, en España o primeiro turismo así de costa que ten éxito é a mediados do 19, por exemplo, San Sebastián, Santander, son sitios onde a realeza dese momento pues, empeza a poñer de moda o de ir tomar as augas. Entón son os primeiros sitios de moda, os que logo se quere parecer a Coruña. Entón entra tamén aí
Claro, pero é bastante significativo o feito de que ti non vayas a sitios de full calor, rollo como se vai ás Canarias. Exactamente. Claro, que ti vayas para, bueno, unha temperatura así media, O ¿no? contrario. Unos 20 graditos. Claro, porque van vestidos. A saída do bikini vai aparecer despois. Claro. Sí, era unha maneira de fuxir da calor do brao naquel momento. Entón o Mediterráneo, bueno, pouquiño a pouco empezaba, pero no, o éxito tiña nas praias do norte. É a partir de finais dos anos 20, de 1920, cando empeza a ter moito éxito a idea de veraneo de sol e praia. A idea máis parecida ao que temos agora mesmo. Claro, bueno, pois non tiñamos bikini hasta o momento, claro. Íbamos máis recatadas. Moi recatadas. O de ir sí. tomar o sol, todo iso, típicamente de broncearse, é moi Claro, moderno, eso é unha porque moda- antes o rollo era ir branco e ben tapadiño. Claro, eso nosas avogas todavía o tiñan, non? Esa idea de estar branco e que non che des o sol. Eso fai moito polo skincare tamén. Eso é. Sempre foches full defensora deste tema. Full defensora, sabes? Correcto, además é é cultural e da época, por exemplo, non é o mismo o concepto que había nos 90 estar torrado ao oscuro que do que temos agora. Entonces, evidentemente, non podes pretender comparar pois, o que se pensaba no 19 co que se pensa agora de ir á praia. Claro. Bueno, entón, veña, volvo a facer un pouco pois esa Polo camiño. orde cronolóxica. Si, entón temos que a auga é un pouco o recurso, non, que chama ao turismo. O turismo, entre aspas, unha cousa de proximidade. E claro, evidentemente non todo o mundo podía ir nin á praia, nin os balnearios, nin as augas, non? Pois a xente con unha situación un pouco máis desahogada, podemos dicir, non? Hai que ter en conta que a comunicación, os transportes, pois moi escaso, moi precario, eso fai, claro, que o turismo non se desarrolle, e non había todavía, pois neste finais do 18, principios mediados do 19, pois uns hoteles como tal, non? Non había uns sitios feitos, pois, a propósito, es proceso para que a xente que iba á playa, por exemplo, puidese pois eso, ter un lugar de estancia, non? É que non se pode fomentar o turismo se tampouco tes onde dormir. Claro. Me refiero, todo está Entonces, relacionado directamente. Claro, despois, bueno, pois a xente que vivía, pois, por exemplo, nos entornos, empeza a darse conta de que hai unha carencia aí e que poden sacar uns cartos. Entón empezan a ver, bueno, pois esas habitacións que comezan a preparar para un pouco para os viaxeiros, esas pensións, no? Bueno, comezan tamén a aparecer as fondas. E non podemos falar en Galicia de hotel como tal ata finais do século XIX. Cuidado, Cierto, Juan? Todo no Así correcto. é. Eu Así fe. Sí, a verdade é que aínda que atopamos algún caso anecdótico antes, que tamén leva o nome de hotel, pois hoteles como tal, o primeiro en Galicia podería considerarse o Continental de Vigo. Claro que aí estamos mesturando dúas cousas. Estamos falando de turismo por un lado, pero os primeiros hotéis nacen nas cidades cun vínculo forte con actividades urbanas que poden ser relacionadas co comercio, viaxantes, cousas polo estilo, non estrictamente relacionadas co turismo. Era algo máis puntual, ¿no? Desos viaxeiros que tiñan Claro. que trasladarse dun lugar a outro, máis que Non necesariamente ocio. Ocio. Claro. No caso dos hotéis de viaxeiros, os hotéis urbanos, era máis ese perfil. Onde falamos máis de turismo? Pois sí, nos hoteles de balneario, que podían ser de interior, cuidado, que moitas veces non se trata só de costa. Os primeiros balnearios que teñen éxito son os das augas de interior, por exemplo, caso de Mondariz. Pero despois a Toxa foi un balneario que é pioneiro en xuntar esas dúas vertentes. A parte de tomar as augas medicinais, pero ao mesmo tempo as augas de mar, o desfrute do mar en xeral. Xa nese sentido pois vai collendo un fío máis moderno, non? Por Claro, ese é lado. curioso que, irónicamente, ou polo menos a mí me parece que o hotel non nace con unha cuestión de ocio, sino casi de teño que me hospedar aquí en algún sitio e quero que teña unha certa calidad, porque estou facendo, que sei, cosas de maquinaria, yo que sei, de gente con dinero. Entonces, como que parece curioso que non sea por ocio, sabes? Que a súa primeira vertiente non sea esa. Que me parece moi curioso.
Sí, supos que o mellor que o ocio debería ser A primeira opción. A primeira opción. Claro, o que pasa que no mundo dos desplazamentos históricamente, pois, bueno, era necesario, era imprescindible unha rede de sitios para parar, para os antigos arrieiros, xente que traballaba con mercadorías. E despois, cando chegamos ao século XIX e se empeza a desenvolver o ferrocarril, e cando empezan a circular por as vías de comunicación, pois outro tipo de profesionais, como por exemplo poden ser funcionarios, xa che digo, viaxantes. Había moitísimos os que iban a vender xénero ás cidades, levaban un montón de produtos para amosalos no propio hotel, que se empregaba como sala de exposicións moitas veces. Bueno, dentro diso os hotéis de cidade tiñan esa outra vertente forte, moi forte de enfocarse o mundo do negocio, en certo modo, a acoller administrativos, profesionais liberais, que si médicos, que si abogados, que iban ali destinados unha tempada, militares, xente claro, do Estado. Pero non esa idea de turismo que temos hoxe en día, de ocio. Era unha necesidade, estaban cubrindo esa necesidade esa xente que se movía, non? Un sitio onde estar. Pero combínase co tema do ocio no sentido de que xa se está buscando un establecemento moito máis cómodo, relacionado con formas de viaxar máis cómodas, como é o ferrocarril, onde non tes que ir con animais. Xa os hóspedes van buscando un refinamento especial. Cousas que non son imprescindibles, cousas que xa van un pouco relacionadas co desfrute estético, co prazer, pois decir un salón importante, notable, con moita decoración, pois todo iso é un plus que sí que se pode relacionar xa paulatinamente co mundo do ocio, co desfrute polo desfrute. Vale. Unha pregunta, que era unha pregunta para tu parte de entrevista, pero como este programa é así. Que é o top high que hai na época? O sea, ahora mesmo se vas a un hotel super de 5 estrellas e ten gimnasio, ten balneario dentro tal. Que é o máis top que podía ter un hotel no momento? O máis top que podía ter o hotel no momento. Que ti dis, sí. Eu creo que o comedor, o restaurante, era unha das cousas que así a nivel de servicio colectivo era unha das cousas que máis se valoraba. Wow, o sea, que nivel máis bajo, sabes? Comer en común. Bueno, está ben. Claro, é que agora hai moitos hoteles que se pasan moito, que teñen unha piscina interior, unha piscina exterior, un balneario, que teñen xa sabía que ibas citar o da piscina. O da piscina é un pouco máis tarde. A cousa... Claro, non, a piscina da caché. No, pero vamos a ver, en Galicia o primeiro hotel que se surte así dunha piscina potente, dunhas instalacións para bañarse independentes do mar, pois é o Finisterre da Coruña. Estamos falando xa despois da Guerra Civil. Wow. Pero, claro, eso é primeiro hotel con piscina en plan con un concepto moderno, non? Ata entón, pois era piscina, pero rollo máis de balneario. Claro. Era decir, tomar as bañeiras, todo ese rollo, pero non piscina como concebimos agora. Tomamos unha licencia de citar a miña irmán. Miña irmán, cando vamos a un hotel e ten unha piscina moi pequena, e dille, no, esa charca non quero. Pois era unha charca da época, claro. Vale? Entón tomamos a licencia de miña irmán. Buah, porque é curioso, porque a piscina tampouco me parece unha infraestructura tan complicada de facer. Non, quizás non porque sexa complicada de facer, pero non había demanda. O hábito de irse bañar casi en pelotas, e dicir, sabes como eran os bañadores, claro, que eran de corpo inteiro, tal, o que vimos falando, ao final non é tanto esa idea de, bueno, voume a tomar o sol a dar un chapuzón, senón vou a darme as augas, non? Ao final ese fin como máis utilitario, máis de sanidade, pois está aí presente nestes primeiros turismo, nestes primeiros lugares, no, como de hostelería, ¿no? Que temos... Perdón, sí. Nada, simplemente quería decir que o da piscina ten moito que ver co deporte tamén, claro. Coa paulatina aposta de moda do deporte. Antes, é dicir, unha piscina enténdese como un espazo xa onde non somente se realiza o baño, senón que hai como unha actividade deportiva, física, de outro nivel. Non é exactamente como un balneario que é para estar ali sentado e pasmando, non? Correcto. Mira de ti. Bueno, eu teño aquí apuntado un ano, 1870. Chan, chan, chan.
Que pasa neste 1870? Bueno, pois a partir deste momento o turismo comeza un pouco a pois subirse arriba, porque temos o tren, ¿no? O tren, esa conexión entre Santiago, entre, bueno, Cornes Conxo, que era Concello de Conxo, e Carril en Vilagarcía, ¿no? Claro, bueno, pois aquí temos que comeza pois a ver máis eses movimentos, no? Ir á praia, e tamén empeza a desenrolarse, bueno, pois a ter un maior importancia a burguesía. Era un pouco que decía Juan antes, a xente comeza pois a demandar, no? Esa clase máis acomodada, no? Que é a burguesía, empeza a demandar nos seus desplazamentos pois uns lugares máis acordes co que eles estaban acostumados, no? De feito, tamén, bueno, pois li no libro de Juan que é o experto, hai que ler o libro. Claro, aquí liuse como se fora a Biblia. Claro. O sea, aquí, bueno, isto é que o religión. turismo tradicional que había en Galicia era moi miserable e pobre, ¿no? Que viñan algúns viaxantes de fora e que se queixaban especialmente das malas condicións que tiñan pois esas habitacións, esas pensións que había en Galicia, ¿no? Sí, a verdade é que durante todo o século XIX en Galicia, España en xeral, teña unha fama terrible en canto aos aloxamentos. É curioso, chamoume moitísimo a Pero atención. tan bons eran os de fora. Sí, porque sobre todo os ingleses que eran os que iban marcando a tónica bueno, foron os pioneiros en un pouco en establecer ese estándar de hotel, a idea do hotel. Claro, viñan aquí e dicían aquí non hai nin rastro do que nós estivemos exportando por aí. Pero que estirados son os británicos, de verdade. Chamoume moita atención, non por nada, sino porque nós agora fardamos moito de vos hotéis. En Galicia, Hombre, especialmente en Vaite España. ti a Londres a ver o que hai ali. Por eso che digo, ¿no? Como, Xa que é verdade. como cambiaron as tornas. Sí, é curioso que dende o século XX, dende a segunda metade do século XX, pois España apostou moitísimo a nivel da administración por fomentar o turismo. Porque sí, ti vas sí, por aí por Europa, tivo éxito, parece ser, que Roma, está claro que tivo éxito. Londres. Sí. A ver, é que agora tamén a comparativa está moi jodida no sentido de que hai moitos Airbnbs, hai xente que alquila. Quer dicir, agora a comparativa do hotel xa non é como o gran hotel. Xa. Xa moita xente xa non viaxa de hotéis, viaxa de, Claro. pues, bueno, vou coller un Airbnb, porque non sale máis Sí, rentable. pero bueno, en porque... xeral, ti ves que aquí está moito mellor por un precio moito máis asequible, Sí. ¿no? É o que falamos sempre. Bueno, pois entón ese ano 1870, a finais do século XIX, vemos como comeza un pouco pois a ver eses movimentos máis de unha sociedade pois eso máis acomodada, que vos dicía. Teño aquí apuntados as casas de baño, que son, bueno, pois como esas especie de casetiñas ou algo así, ¿no? Que se poñían pois a pé das praias, un pouco para ter un lugar para dar esas famosas augas, ¿no? Os balnearios, Mondariz, que falábamos, a finais do XIX, e o que xa adelantou antes Juan, que son os primeiros hoteles que temos en Galicia, que son, en realidade, urbanos, ¿no? Sí, bueno, hai que ter en conta que os balnearios xa estaban despuntando dende metade do 19 xa se estaban recuperando. Pasa que aínda non estaban dotados de infraestructuras hoteleiras en condicións. Entón, os balnearios tamén tiñan esa dimensión de que tiña uns espazos e unhas infraestructuras para atender aos pobres, porque as augas considerábanse de interese público, entonces non estaban negadas aos pobres, permitíaselles que se foran dar as augas, porque era tamén unha fonte de saúde. Pero o certo é que os primeiros hotéis, os primeiros grandes hotéis, tanto de Mondariz como da Toxa, son de finais do século XIX, de principios do XX xa. Entón, nese sentido, si gañaría o Gran Hotel, o Continental de Vigo, que é de 1879, así un pouco como pioneiro. Pero hai que poñer matices, porque haberá quen diga, bueno, é que aquí en 1800 e algo vexo un sitio que se chama Hotel no sé qué. Digo, vale. Temos algúns exemplos anecdóticos anteriores. Por exemplo, en 1779, 1700. É exactamente un século antes que o de Codo Continental de Vigo, exactamente un século antes. Pois temos un establecemento na Coruña moi curioso que leva o nome de Hotel du Grand Amiral, así con ese nome tan pomposo en francés, Hotel du Grand Amiral, Hotel do Gran Almirante, algo polo estilo.
este hotel, bueno, este establecemento coñecémolo porque ali hospedouse casualmente un señor que se chamaba John Adams, que logo chegou a ser presidente de Estados Unidos. Un clásico, un John Adams. Hai que ver Hamilton para estar o día. Xa lo teño dito, joder. Claramente, sí. Pois o tipo resulta que tivo un problema no barco. Que grande. Sí. E tivo que desembarcar en Ferrol. Porque non había iba cara a Francia. O que pasa que misión diplomática. O que pasa que tivo que desembarcar porque senón iban a pique. Entón, por esas circunstancias chegou a Ferrol, despois tivo que cruzar a Coruña. En A Coruña hospedouse neste sitio que se chamaba Hotel do Gran Admiral. El vino pasa? Internacional, vi un nombre, non un internacional, claro. Sí. A ver, era un albergue, era un sitio sinxelo, quizáis bo dentro da Coruña do momento, pero non era un gran hotel. Naquel momento non había, nin siquiera a nivel europeo, e moito menos en Estados Unidos, grandes hoteles. Pero por casualidade leva ese nome de hotel, porque hotel, a palabra hotel facía referencia a unha casa grande, unha casa importante na lingua francesa, claro. Entón, pois casualmente apareceu, dotouse dese nome, Hotel do Gran Admiral. Era un albergue, unha fonda, algo polo estilo, pero bueno, como precedente é interesante mencionalo. Despois, ao longo do século XIX, sí que aparece algún establecemento que, sendo fonda, hai algún viaxeiro que lle chama hotel tamén. Digo, hotel tal, pero usado como palabra común, non sei, por parte de algúns ingleses, pois refírense ás fondas igual como hoteles, pero xa vos digo, ata finais do XIX propiamente non hai hoteles. Claro, non vayamos ao que eu estou esperando. Que pasa? Non hai review de John Adams, non hai cotilleo, non hai nada, o sea, claro. Estamos aquí esperando. Recomendo esa serie. Está moi ben, serie curtiña, 7 capítulos, está moi chula. Pero non sai a Coruña, non sai a Coruña. Que vergüenza. Pero que serie? Fixeron un salto nese. Estamos falando do mismo. Estou falando de Hamilton, que é un musical de Broadway, que fala sobre cando pasan das 13 colonias a un país como tal. Ele está falando da serie de John Adams. Sí. Correcto. Vale. Pois eu teño apuntado aquí falando diso, guías de viajes e álbumes de fotos. Tío, que me estás jodendo a entrevista. No, pero non pasa estou facendo un pouco un fío conductor para seguir unha orde cronolóxica, vale, para que a xente se entere. E o que vamos a falar de reviews, guías de viaje, ¿no? Pois teño aquí apuntados os primeiros registros en 1882. Correcto? Os primeiros registros de guías de viaxes. Sí. Bueno, referíndose a hoteles, a reviews, o booking do momento. No, eu levaría un pouco máis para antes. Antes, vale. Sí, porque os ingleses, como vos dicía antes, son moi empeñados en ir investigar que hai polos outros países de Europa. Gustalles facer o Grand Tour e investigar primeiro por Francia, Italia, logo amplían o seu arco de viaxes. Por exemplo, no caso español, empeza a aparecer interesados polo país que empezan a facer guías de viaxes. Un dos máis famosos Richard Ford escribe a súa guía, publica a súa guía, a primeira edición é de 1845. Chámase guía, non sei se digo exactamente ben, pero é guía de viaxeiros por España e lectores na casa. É dicir, porque non queira viaxar, pode viaxar desde a casa. Pero aquí facía referencia a Galicia tamén, non? Incluía Galicia, sí, efectivamente. Entón, nesa guía incluíase unha breve reseña dos principais establecementos en cada cidade. Entón funcionaba un pouquiño como a guía Michelin de entón, non? E onde estaban os peores? De Galicia. El non se metía nos peores, a verdade é que se centraba nos principais. Eu leí aí un pouco, isto é unha miseria, isto está moi mal e tal. Vamos a ver, é verdade que retomamos con John Adams, se queredes, porque a cousa está simpática. Hai unhas cantas anécdotas entre finais do século XVIII e principios do XIX de cando os viaxeiros se aventuraban xa non nas cidades, senón que se aventuraban no monte. Polo monte adiante. Non sabía onde viña. Empezaba a dicir, o John nos dicía, hai que ver esta xente como ten o monte, non o ten traballado, claro, que vai dicir el? Claro, que vai dicir el? O ilustrado el xa quería organizar o país. El matando indios, que vai dicir? Claro, efectivamente. Bueno, entón chegaron por onde era
por Guitiriz ou por Bamonde. Unha cousa tola. Chegaron a casa de aldea totalmente. E meteronse ali a dormir nun sitio que era, claro, unha lareira sen chimenea, simplemente saía o fume polas tellas, como se tiña antes nas casas ordinarias que non tiñan cheminea, nas casas labregas normais. E o tío flipou, claro, que non era, estaba todo cheo de fume, todo cheo de cinza, os animais polo medio, así, bueno, non había cristais, non había vidros, todo cheo de... Bueno, tamén se falaba moito estaba cheo de bichos, os colchós, cando había colchós, outras veces non había, bueno, era bastante fastidiado. Pero claro, chegado ese punto que me dis de 1880, sigue habendo de lo peor, por suposto, pero aí xa cando empezamos a poñer o ollo nos que despuntan. Entón, Continental, logo todos os que aparecen na Coruña, que aínda levan o nome de Fonda, moitos deles, o Méndez Núñez de Lugo, que tamén empeza chamándose Fonda, pero pronto xa se pon... se arroga un pouco o nome de hotel, xa empeza a presumir de hotel. En Ourense tamén aparece o Roma. Entón, o primeiro en Vigo, verdad? Perdona que che... Sí. En Vigo. E despois... En Santiago tamén temos... Que estás? Estás? A ver... Pero un momentiño, que che vou a contar. Porque nese libro que tes aí... Que queres vir aquí? A que queres vir aquí? Pregunto. A deixar as cousas claras, nada máis. Non vamos a entrar en isto. Contanos. Bueno, aquí hai unha rivalidade na que eu estou completamente alleo porque eu son de Lugo, sexa que a min... No, si, tampouco son de Santa Comba. O sea, si eu son de Santa Comba. Pero estamos falando de la capital, de unha cosa importante. Vigo. Despois, Vigo. E despois, Coruña. Bueno, hai que poñer un matiz aquí. No libriño este, que se fala de Santiago, pois o primeiro hotel do que se fala é de 1878. O que pasa que hai un matiz. Nese primeiro momento non se chamaba hotel, chamábase Fonda Suiza. Fundan uns suizos da familia Mengotti. E poñenlle o nome de Fonda, porque naquel momento a palabra Fonda é que ten máis prestixio no ámbito local, a nivel de establecementos. O de hotel é como se fose un neoloxismo, un estranxeirismo. Entón chamanlle Fonda Suiza, pero xa ten un pouco esa voluntade de ser un establecemento de categoría superior. Entón sí se pode considerar un hotel aínda que con nome de Fonda. Despois, o Continental, un ano despois, é un hotel xa máis tocho. O Continental é o de Vigo, non? E outra vez, que parece que non comentaste suficiente. Repetimos. Es el de Vigo. É un hotel grandote, nun gran edificio que era originalmente de vivendas, e que ademais ten moita visibilidade dende o porto. Entón sí que ten unha apariencia de hotel. Cal era? Un edificio que xa desapareceu, que está ao lado do actual... Bahía. Sabedes o Universal? No. O Universal ainda funciona. Eu non vale para iso. O sea, me refiero, igual nuestros está oyentes... no Porto, está ali... Ainda está funcionando o Universal, pois estaba ao lado do Universal. E a Fonda Suiza, onde estaba? En Santiago. Na Conga. Na Rúa da Conga. Tixo, no? A primeira Fonda Suiza. En Santiago. En Santiago. En Santiago. O sea, claro. Ciudad. En Santiago, ciudad. Vaya. E despois, Coruña. Despois cambiou de sitio. E despois cambiou de sitio. A Fonda Suiza cambiou de sitio, foise para Cardeal pa allá. Que? Para a Rúa Cardeal pa allá. Que é iso? É a que está en frente de Mazarelos. Frente de Mazareno. Ali onde está a plaquiña sí. esa que... Sí, sei. De Hemingway. De Hemingway, sí. Vale. Bo sitio ese, en realidad. O sea, está ben céntrico. Bueno, boa pregunta. É que te vou apuntando preguntas sobre o tema, pero despois. Teñan algunha localización en concreto? É dicir, pedían máis mirando al mar ou ben ubicado en centro da ciudad? Os primeiros hotéis buscaban sobre todo a centralidade, a accesibilidade do máis importante da cidade e que despois que foran visibles, que se destacaran na cidade a nivel de realce, non? Pero normalmente en Galicia o que non tiñamos eran hotéis de estación, como si había moitos en Inglaterra, que era moi típico facer hotéis pegados ás estacións de tren. Pois en Galicia normalmente as estacións estaban nas proximidades da cidade e había que facer un pequeno traxecto no carro, a cabalo,
ata o centro onde estaban os hotéis. Eso pasaba en Lugo, pasaba en Vigo, pasaba na Coruña, en Santiago igual, o caso de Cornes, había que facer un traxecto ata a Senra, que era onde estaban o grupo principal. Estaban cansados. Andando non. Andando era unha tirada. Ti A sabes ver, onde nós estaba facémolo, a pero estación? No. Non sabes. Que cal é o chiste de hoxe? Era Humillarme. Eran uns bajamundos, home. En aquel tempo non querían A avenida de Vila García. non querían Sabes? vir andando desde ali coas Onde? Na de maletas por Vilagarcía, riba, era Donde complicado. viven meus pais. Sí, Sabes? a miña calle do Pois Longo. por ali abaixo. Aí. Pero está tan longe. Non está tan longe, non. No, ao mellor en calles de Bueno, la pero época... se iban cargados con as maletas que non Non tiñan podían, rodas. non era posible. Tiñan as maletas e a tirada era importante. Claro. Entón as maletas nunca as Vamos. levaban eles tirando Eso é un tirando Sancho. polas rodas. Levábanas o sea, que lle Sancho. chamaban os mozos de cordel, que eran os encargados de transportar as maletas ata os hotéis. Mozo E de dabanlles unha propina por iso. As rodas, bo invento, eh? Sí, se estades tú puntando. Eu creo que aínda que tiveran rodas non tería moita gana de tirar polas Ni que maletas, porque eu creo señoritos. que sería visto como Non creo que algo a un pouco carretera estuvera degradante. moi hábil. No, tampouco. Aparte traían moito equipaxe nuns baúis moi pesados moitas veces. Pero, o sea, o tempo de aloxamento era moito maior do que... Non, depende. Ás veces neste sentido, pois tampouco se pode decir que haxa un cambio significativo. Ás veces eran estadías breves para cousas puntuais e outras veces sí que eran estadías longas, pois porque había xente que directamente vivía nos hotéis. Por exemplo, falábase no caso de Lugo, había un abogado do Estado que vivira moitos anos no Hotel Méndez Núñez. Hola. Como en Estados Unidos, que era moi típico vivir nos hotéis. Onde vives ti? Pois no hotel, non sei que, Asturias, cuarto 415, así. Pero o que te estás imaginando ti, iso podo resolver eu. A imagen que tes de levar moitos baúles non é porque leva moita roupa, pero a maioría da roupa, hasta ben entrados 20, non se leva colgada, ni se leva doblada. O sea, levas en baúl recto, porque pesa moito. Entonces, ou non baúl, depois vais sofisticando a cuestión, pero a roupa vai como estirada e como o que nós decimos ahora exposto nunha tienda, porque a roupa cada vez eran moi distintas. No, tamén estaba pensando que a tendencia últimamente é que cada vez se viaxa a máis sitios, pero menos tempo. Entón estaba pensando si en realidad pois sí que houve moito cambio con respecto pois aos inicios, ¿no? Que a xente pois estaba máis tempo no mesmo sitio, que non se podía mover Xa tanto. estamos facendo preguntas, e xa levamos facemos a sección preguntas. Porque xa é a entrevista. Esa vai entremezclada. Pincha má sección para que parezca que isto é unha entrevista. Que casualidad. E ti por aquí? Pois por aquí andamos. Vamos a presentar a nosa invitada ahora sí. Temos aquí o seu libro, é Juan David Díaz López. E aínda que o libro non se ve moi ben porque está lonxísimos, eu vou poñer unha foto gigante aquí. No, un apodo. Entonces, bueno, traémolo porque é o noso especialista favorito. O sea, dentro da categoría especialistas, el FAB. Entonces escribiu un libro que, como está moi longe, pero espero telo editado aquí, pon Fontes e Hotéis da Compostela burguesa de 1878 a 1930. Entonces, usualmente son así de cutre como entrevistadora e deixoche a ti decidir que queres contar. Soy doctorado, Nada, así moi brevemente. Pois doutoreime con ese tema no ano 2018 fixen un tema un estudo sobre os hotéis urbanos de toda Galicia. Este libro é unha sección pequeniña dese estudo máis grande. E nada, sigo dedicándome a estes temas de investigación sobre arquitectura, patrimonio. Ahora estou traballando nun grupo da USC sobre arquitecturas desaparecidas en Galicia e pronto esperamos sacar un novo libro con moitos edificios e arquitecturas desaparecidas pois que como o Castromil. Como o Castromil, de feito está incluído. Ten Unha un pena ese capituliño. edificio. Bueno, o Castromil é o edificio que antigamente estaba en Plaza Galicia e que, de feito, moitas veces vosos pais dirán e non collelo o Castromil, porque era a estación de autobuses. Era un edificio moi bonito. De que época? Pois é un edificio de principios do século XX. Modernista. Eso é. Entonces, o que pasa é que despois de derrúbano porque se poñen modernos e non teñen en conta a importancia do edificio, entón é unha pena, porque eu cando descubrín e dixen, jolín, pois vai a maravilla, e a Plaza Galicia en realidad é un pouco whatever, sabes? É un búnker.
a meter coches. Exacto. Pues bueno, entonces, estaba sendo como o discurso da entrevista, hai moitas cousas que se tiñamos como en pregunta que se foron resolvendo, pero ainda así acaba como que a túa pregunta e eu meto baza de preguntas. E cal era a miña pregunta? Xa non me lembro. Si cambiou moito o tempo de estadía nos Ah, sitios. sí, eso sí, cambiou moito. Bueno, sobre todo eu diríache que cando falamos de estadías vacacionais, aí sí que temos os tempos máis amplos de estadía. Tanto nos hotéis balnearios como nos hotéis de turismo xa máis dos anos 20 ou 30, normalmente as estadías estaban planificadas pois para estar un mes, cousas polo estilo. Agora, pois a verdade é que non estou moi posto en como se fa no turismo de agora, se me poño non sabría que decir, pero dame a impresión de que probablemente non se fagan estadías tan longas de un mes nun mesmo hotel. Non o sei. Para nada. No. Tipo estadías de resort, de quedarse ali pois igual unha semana como moito. Sí, De ahora feito- máis hai o turismo este dos fitos, ¿no? De ir a Torre de Hércules, á Catedral de Santiago, ¿no? Pois algo moito máis breve, estancias máis cortas e máis lugares para poder visitar, ¿no? Eu teño falado con Tania, porque fora de aquí falamos. Gústame porque asistentes como si pasa. Que me parece que Galicia se planteou moito como un lugar de estadía moi corta. Vou, ves a catedral, ves as 4 cousas que están ao lado da catedral, collo o coche, vou a Coruña, de Coruña, sabes? Creo que nadie plantea vir a Santiago, bueno, a Galicia xa como concepto, de maneira a largo termo. É dicir, tipo, a mellor para ir a Madrid ciudad, xa non digo a Madrid comunidade, porque a xente ven a Galicia, a Madrid ciudade pode estar 7 días e non che parecería que habría máis que ver e haber máis espectáculos. Me refiero, que creo que o concepto está como moi difuminado en Galicia, pero esta é a opinión miña. É que eu creo que as estadías de longa duración, pero máis sedentarias, son as que están relacionadas cos grandes resorts. Punta Cana, cousas dese estilo. Ou, por exemplo, no Mediterráneo, eu que sei, Marinador, cousas destas, eu non sei. Sí, bueno, eu direi ese estilo. Que eu son Pero de Cangas, ¿no? E a xente vai... Temos os típicos veraneantes. O sea, xente que pasa 15 días, un mes... Pero en pisos, máis que en hotéis. Sí, Claro. máis ben en pisos, bueno, ou en hostais, no? Destes que están preto da playa tamén e tal. Entón, bueno, ao final sí que quedan bastante tempo, que sí que é certo que non tanto en hotéis, pero máis en casas. ese tipo de veraneante Sí. sería parecido ao dos primeiros veraneantes de costa de principios do século XX que poderíamos citar. Sí. Sí, os míticos A verdade que sí. veraneantes. Os Aí míticos veñen veraneantes. aí Eso veñen sí os que veraneantes. É unha figura mítica, sí. Además, o que cambia unha vila mariñeira cambia moitísimo de verán a Moitísimo, inverno. moitísimo. Súfrelo en primeira persona. Xa non tanto. Vivíchelo. Foron tempos. Correcto. Bueno, entonces, vou aquí con mis preguntas. Vale, unha pregunta. Había estrellas? É dicir, había algo tal de primeira, segunda, terceira, cuarta estrella? Pois mira, o sistema de estrelas, quero recordar que se implantou nos anos... O actual sistema de estrelas implantouse nos anos 60, finais dos 60, creo recordar. Xa se me sae de data, entón non No, pero me controlo ben refiero, o tema. había algo equivalente. Pero, en principio non. Non había sistemas de estrelas, nin había un estándar de categorías, ata as primeiras legislacións turísticas que clasifican os diferentes establecementos. É dicir, falamos, por exemplo, de prácticamente chegamos á Guerra Civil. É que Tan tarde? E antes como se decidía? É dicir, como claro, xente con pasta decidira, non, vou este hotel que é mellor que este. Pero que apenas había outro tipo de hotéis, ¿no? Vamos a ver, antes tiñamos diferentes tipoloxías de hospedaxe. Tiñamos hotéis, tiñamos fondas. Claro, hotel será tiñamos... top. Claro. Claro. É dicir, o feito de decir hotel era unha maneira de xa poñelo por riba de todo. Xa se lle suponía unha categoría. Guías non oficiais, categorías non oficiais que sí que se manexaban son por exemplo, as que utilizaba a guía Michelin dende 1910 en España, sí que categorizaba os hotéis como falo un pouco de memoria, pero había hotéis de gran luxo, hotéis que estaban ben ou hotéis menos categoría un pouco inferior, pero non eran categorías oficiais e non estaban reglamentadas pola legislación turística estatal. Pero sí é verdade que a partir
a partir da Dirección Xeral de Turismo, non sei se antes co Patronato Nacional de Turismo xa nos anos 20, pero non ata os anos 30 non se empezan a categorizar os diferentes categorías. E dende logo non había aínda sistema de estrelas, había niveles de luxo, en categoría primeira A ou segunda, era outro tipo de clasificación que hoxe xa non se emprega. E había publicidade do hotel. Sí, En moita. plan marinador, ciudad de vacaciones, dígame. Había moita publicidade. Dende finais do século XIX aparecen moita publicidade de hotéis e de destinos en prensa, en guías, en indicadores comerciais das cidades, por exemplo, nas típicas guías comerciais de cidades onde se recollían todos os establecementos que había, non? Típica guía telefónica, pero de establecementos, pois aparecían anuncios de hotéis, sí, por suposto, era moi frecuente. Claro, é que pareceme tan difícil imaginarme como reservar todo a parafernalia de ir a un hotel antes, me refiero, ahora colles, abres Booking, pagas. Sabes, en plan, pareceme como compleja a situación de como encontro o hotel que hai en ese sitio, porque necesito a guía. Quero decir, hai como... O boca a boca funcionaría moito, os medios escritos, despois en moitos casos as reservas non sei se serían vía carta ou algo polo estilo. Vas mandando a carta un mes antes, que vaya chegando, sin prisa ninguna. No, chegas ali, ¿no? Pero moitas veces era chegar ali. Claro. Chegar ali e que te hospedaran, nada máis, sí. Tiñan moita capacidade os hotéis? Non, comparado... Non eran hotéis de moita capacidade en xeral. Dende logo, os hotéis galegos, comparados cos hotéis europeos, eran hotéis de pouca capacidade. E os hotéis europeos, comparados cos estadounidenses, eran unha birria. Porque os americanos xa dende principios do 19 tiñan hoteles mastodónticos. Non se sabe por qué, pero gustaballes os mastodontes. Pero en general, o sea, gustalles o concepto grande. Sí. Ca comida, con os servicios, pero... É que en xeral a capacidade viña condicionada polo feito de que os hotéis non eran edificios construídos expresamente para hotel, senón que eran casas de vivendas adaptadas. Pois mira, esa é a miña pregunta. Non había ningún arquitecto renomeado fixo este gran hotel ou... Non. A ver, sí, para casos de balnearios sí que hai algún arquitecto de moito renome. Por exemplo, Vázquez Gulías, no caso do da Toxa, un arquitecto que é moi recoñecido. Nos casos de balnearios, sí, especialmente. Pero porque eran hotéis ad hoc, os de balneario. Eran expresamente para iso. Pero os de cidade normalmente eran edificios de vivendas adaptados. Entonces tiñan o seu arquitecto. Ás veces era un arquitecto importante, como por exemplo Faustino Domínguez para o caso do Hotel Palace da Coruña. Pero claro, el foi arquitecto do edificio de vivendas que se fai nos anos de 1870. E despois o hotel non se abre ata 1916. O sea que pasan moito tempo ata que o edificio se transforma en hotel. O seu arquitecto Teno é un arquitecto importante, pero o edificio foi diseñado originalmente. E cando deciden facer os deseños xa para hotéis e non para casas de vivendas? Sobre todo, a ver, en Galicia temos algúns exemplos importantes de edificios deseñados expresamente para hotel nos exemplos de Rodolfo Ucha, en Ferrol. Hai varios edificios que se deseñaron a principios do século XX para hotel. Son un pouco excepcionais o feito de que se deseñaran expresamente para hotéis, pero sí son deseñados expresamente para hotel. Despois, cando se generaliza? A partir dos anos 50, o normal... Que tarde? Podo dicir antes, quizáis o mellor hai xa algúns exemplos. Nos anos 30 xa hai moitos deseños expresamente hoteleiros, pero sigue habendo promotores hosteleiros que siguen montando hotéis en edificios de vivendas. O sea, que como conviven. pasa hoxe, por certo. Cantas veces hoxe temos edificios de vivendas que son reformados para que logo funcionen como hotel? Sí. Pois exactamente iso Sí, seguía pasando e seguiu pasando. O que pasa que a idea de que se queres ter un hotel
potente, con aspiracións, tes que ter un proxecto estrictamente hoteleiro, pois sí que se empeza xa a aplicar a partir dos anos 30, si poderíamos decir anos 30. Moitos dos cales non se levaron a cabo, porque eran tan ambiciosos que quedaron aí nun caixón. Isto igual se queda como fora de época, pero cando empezan a nacer os hoteles a lo grande, a lo resort en plan Canarias? A lo resort en plan Canarias? Sí. Pois ese co cambio do turismo, non? Claro, porque unha cousa que me chamou moita atención é eu nunca fora un hotel resort destes gigantescos hasta que fun ás Canarias con meus pais. Entonces, o concepto pareceme incluso gigantesco a lo americano, en plan, todo está aquí, ti non tes nin por que sair á praia, porque nós temos unha baixada incluso para que ti vayas á praia. Vale. Eu teño aquí apuntado que a partir dos anos 50 pois ese boom do turismo de masas. O turismo de masas. Claro, e iso implica que os hoteles sexan masivos tamén para coller a moita xente. Pero é ir máis alá. O sea, pero se ti preguntasme expresamente polos resorts, sí, por un hotel de gran capacidade para estadías de bastante tempo. Orixe do resort está claramente, podemos ir claramente a mediados do século XIX, atoparemos moitos resorts, tanto en Reino Unido como en Estados Unidos. Moitos resorts, sí, sí. Nos ganaron. Pero a gran escala, lugares de vacacións para estar ali unha tempada ampla. Eran moi coñecidos os resorts de Estados Unidos, sí, sí, en determinadas zonas de Estados Unidos. De feito, había un montón de resorts, pero eran sempre sitios relacionados coa natureza. Ah, sí, en montañas, vales, costa, etcétera, cousas polo estilo. cuña de serie. É dicir, en The Marvelous Mrs. Maisel vai sobre unha chica superadinerada, entonces ela, é verdad, vaise de verán con seus pais durante un mes ou 2 meses a un resort, é verdad. Que anos 20 esa serie? Non, os 50. 50. Vale. É verdad, e además é todo o concepto que distí, é dicir, xente que se vai, que marcha un mes ou 2 da cidade, que se vai a unha zona de natural, e fan actividades como, pues, nos vamos en canoa ou cosas así. Pero con todas as comodidades, Ah, ¿no? sí, claro, o sea, de feito, como un pouco do chiste dese capítulo é como elas reempaquetan a roupa, claro, van todas monísimas, chegan ali e todo é hiper ultra de gracias por venir, pasa, non sei que. Entonces, sí, é eso, sí. É o Hotel del Resplandor. Ese é un resort de montaña, tamén. de alta montaña, Sí. que Mal pecha rollo. nos invernos, pero Bueno, pero que dicías ti que nos sirve para seguir avanzando un pouquiño esa idea do turismo de masas, ¿no? Que vai ao de Canarias e tal. Bueno, pois é con ese cambio, claro, do turismo, ¿no? Empeza a masificarse. sí, enfatízase aínda moito máis o todo relacionado coa capacidade, e proliferan os resorts ao longo da costa. Temos o Mediterráneo típico, ¿no? Sí. Ese turismo de sol e playa. Sí. Que fixadevos, os grandes resorts que había en Reino Unido a finais do 19, a principios do 20, entran en decadencia total, valéiranse, porque os ingleses empezan a buscar o sol e a praia que Claro. antes non buscaban, porque antes o sitio que lles gustaba eran as súas praias, as Eran praias máis frías, as ventosas. Claro, era ese outro tipo de turismo. Claro, cambiou aí o gusto e a xente empezou eso, pois claro, a buscar pues, as augas quentes do Mediterráneo, o bo tempo, o sol. Que había ¿no? grandes resorts no sur de Inglaterra, no norte de Gales, que diredes, joder, pero que frío podía facer ali, pois eran grandes resorts para pasar o verán. Sí, sí. A que se, o sea, os grandes hoteles a que se copian? Por exemplo, a Reino Unido. Porque, explicoche porque é unha gilipollez miña, pero por que teñen moqueta algúns? O sea, se aquí non se leva a Xa saiu moqueta. da moqueta. É que non se Xa leva a saiu da moqueta moqueta. aquí, tío. O sea, non podo con ese tema. Eu creo que eles xa están recuando con a moqueta tamén. Gracias a Dios tamén. Sí, sí, sí. Pero sí. é que- xa foron Que pillando grandes a idea. hoteles, pero isto evidentemente forísima do teu, o sea, forísima da túa época, pero me refiero, grandes hoteles que quedaron bellos dos 80 ou así, teñen moqueta, é como a que vos estades copiando? A Reino Unido de calle. Sí, porque era unha idea do confort e do abrigo, do fogar un pouco, todo eso de recubrir as paredes e o chan con ese peliño, pois daba sensación como de abrigo. Claro, logo E de de noxo ácaros. tamén. É de ácaros, tamén da sensación de ácaro. Correcto. Claro, pero bueno, en moitos casos os hotéis, sobre todo os hotéis das primeiras épocas, o que buscaban era imitar o máximo posible as vivendas burguesas, é dicir, que o viaxeiro se sentira como na casa. Para sentirse como na casa, que houbera unha moqueta, pois non era algo tampouco tan raro. E as casas rurais? As casas rurais. O das casas rurais é algo xa é un fenómeno máis novo.
que ten que ver con eso, con poñer en valor e dar outros usos Non había antes. Non, o que había era hotéis rurais vinculados á natureza, pero en concepto de resort, como podía ser os que mencionamos antes. Vale, o sea, son unha cousa non pija de modernos de a ahora. típica casiña rural que funcionaba como hotel no concepto de hoxe non existía. Isto é algo moi recente. Bueno, vamos a avanzar un poquinho no tempo. Non, hai que avanzar rapidísimo. Hai que avanzar rapidísimo. Porque son 50. Porque vos veo aquí moi Pero teño unha enfrascados. dúda miña personal. É a última. É unha pregunta. O sea, ese de peli. O sea, o mítico das películas de que as primeiras proxeccións dos Lumière en hoteles e tal, é porque tiñan unha categoría moi especial ou era como algo increíble ou porque nun hotel. Porque ou é mítico que te empezan a vender no cine e ti te lo crees que é verdad, ou a imagen que teño de Hotel do 19 é como un sitio super exclusivo onde a veces hai como este tipo de proxeccións. Entonces, ou non sei se é a magia del cine ou iso pasa. Bueno, é que os hotéis non eran só un sitio, un centro de viaxeiros. Os hotéis eran tamén un centro de encontro colectivo da alta sociedade local. E por iso os hotéis nacen diferenciándose coa fonda en que, máis aló de aloxamento e manutención, ofrecen tamén unhas grandes áreas colectivas, lobbies, salas de estar, salas de fumar, onde se poden reunir os locais pois para facer eventos políticos, eventos sociais, eventos culturais de todo tipo. Nese sentido, pois é lóxico que os Lumière fixeran proxeccións en hotéis, claro que sí. Vale. Non era a magia del cine, era real. Vale. E agora non te interrumpo máis. Bueno, eu era por seguir un pouco de esquema no programa, ¿no? Entón, estamos a falar sobre todo, bueno, pues de finais do 19 e principios do século 20, metimos un pouco, pois eso, a partir dos anos 50, o tema do turismo do Mediterráneo, ¿no? De masas, ese cambio de mentalidade, pasamos de playas con frío a playas de sudar con moito calor. En Galicia, o sea, versus Mediterráneo, en Galicia, pois, o turismo seguía a ser moi estacional, ¿no? Estamos a falar, pois, eso, anos 60, 70. Donde se concentraba o turismo? Pois, case como agora, que é Santiago, as Rías Baixas, e, bueno, a Coruña, ¿no? Que seguía sendo esa gran cidade tamén despois da posguerra e tal. Foi a primeira gran cidade turística de Galicia, Sí. a Coruña, sí. Sí. Santiago era un sitio de peregrinaxe, pero ata Sí. que se convertiu nun centro turístico máis que de peregrinos, pois como centro de turismo a Coruña anticipouse, digamos. Neses momentos, eso, 60, 70 e outros 80, tirábase moito de clichés, ¿no? Do tipismo de Galicia. A idea que se vendía de Galicia, pois era os tópicos como os cartéis de historia, ¿no? Que, bueno, o hórreo, bueno, pois esos tipos populares. E despois, a partir dos 80, hai un certo cambio tamén porque temos o Parlamento de Galicia e empezase a levar a Secretaría, ¿no? de Turismo e tal, pues a nivel de Galicia, xa. Non está a nivel nacional. E aquí, bueno, pues diversifícase un pouco a oferta. Quero dicir, non só se ofrece Santiago, Coruña e as Rías Baixas, non que comezan a ofrecer máis cousas, non? A riqueza que ten Galicia. E aquí tamén ven o que falabades antes, o patrimonio rural. Porque empezan a darse axudas para que as casas de labranza e as casas rurais pois podan ser utilizadas como aloxamentos, non? E, bueno, tamén a Galicia interior, o tema de a Ribeira Sacra, non? O Courel e tal, que, bueno, viaxamos bastante hoxe en día. Algún apuntamento? Que guapa estás hoxe. Para ti no, sempre. É broma. Co que comentabas antes do tipismo e da promoción que se empezaba a facer o tipo de promoción que se facía dos destinos turísticos, chámame a atención que bueno, xa nos anos 20 empezamos a ver un pouco como o cartelismo empezaba a incidir neses no que hoxe consideramos clichés. Naquel momento aínda non eran clichés porque digamos que estaban definíndose os códigos, non? Estábase identificando cales eran os principais elementos
potenciais para atraer turismo a Galicia. Entón, pois nas exposicións como a Exposición Iberoamericana de Sevilla de 1929 levase ali un conxunto de cartéis que ilustran pois diferentes lugares de Galicia cos seus aspectos máis típicos. Pero vamos a ver, típicos para nós xa, pero naquel momento estaba como definindo, non? Pero outro elemento que me chamou a atención e que conecta tamén co cambio de mentalidade acerca da praia e da busca do sol, todo iso, tamén dos anos 20 era un anuncio que vos comentaba antes do programa, un anuncio que saiu sobre a Coruña do ano 30, creo que é o anuncio. E dicía, a Coruña ten o mellor clima de toda España, aparecía no anuncio. Por qué? Demostrámoslo científicamente. Durante o verán non se superan os 20 grados de media. Bueno, aparecían as cifras das outras cidades. As outras cidades, moitas das cales superaban os 20 grados. Então, é dicir, que argumento máis potente para atraer o turismo a Coruña que dicir que é un sitio fresco onde vas pasar o verán fresquiño e non torrarte de calor. Correcto. Claro. Ese eran argumentos que hoxe en día non teñen puñetero sentido, pero que naquele momento hai ese tiñan cambio toda de mentalidade, vixencia, claro, que vimos a falar, e despois, pues, claro, pues eso, buscase o sol, ¿no? Que é o que estábamos a falar. Bueno, eu seguindo un pouco, eu quero meterme xa no século XX, un pouco no XXI. Eu creo que non vamos a meternos en ningún sitio. Sí, un pouquiño na máis que un pouquiño, porque quero falar un pouco do Xacobeo, e do ano 1993. Bueno, ligero. Porque hai aí un punto de inflexión moi importante para como entendemos noso turismo hoxe en día, ¿no? A partir do Xacobeo, pois empeza a cousa a vir para arriba totalmente. Que podemos dicir disto? A ver, vos que creedes que... Evidentemente, vender unha marca, o sea, decir que o Ano Santo sea unha marca fai que sea turistible. Bueno, que pode ser como parte do turismo, é dicir, se ti o Ano Santo ou pretendes que só sea como unha cuestión de fe, non se vende. Se o vendes como marketing, ten un nombre, ten un logo, ten un tal, vai ser moito máis fácil de vender. É o que dicía Juan, Santiago estaba un pouco decadente, no século XIX, non había tanta, bueno, pues o que temos hoxe en día, e despois, bueno, pues a partir de propostas como estas empeza cousas a, pues, o 1993 ese gran ano de Pelegrín, no? Que todo, bueno, ti no mellor no, pero nos recordamos. 1993, digamos que a culminación dun, eu vexo un pouco como a culminación dun proceso que xa comeza décadas antes, dicir, a transformación do fenómeno da peregrinación nun gran fenómeno turístico xa empeza a arrancar a principios do século XX, é verdade. Despois vaise lle dando novo pulo, a aparición do Hotel Compostela no ano 30 pon unha pedra máis nese camiño. A conversión do Hospital dos Reis Católicos en Parador nos anos 50 engade outro punto máis, pero logo xa chegamos aos anos 90 e sí que co Xacobeo 93 pues, consíguese con esa gran operación de marketing pues, colocar o Xacobeo nun punto pois realmente notable, claro. Sí. E bueno, como non temos a máis tempo, podemos deixar a reflexión o tema do turismo cultural, ¿no? Sobre todo pues, nas cidades históricas. Pero cando queres falamos de eso, No siguiente vamos... O turismo cultural é moi bello tamén. Claro. Queres volver, había que falar tes ganas de volver. Había que falar dos ingleses tamén. O sea, eu quería falar do turismo cultural, pero non me deixaron, así que nada. Para outro programa. Que fuerte. Perdona, se sacou adelante esta entrevista. Pero se queredes facemos unha continuación de isto. A cuestión é que nos votan. Pero vos se queredes no siguiente programa, non, porque está pillado para o siguiente do siguiente. Se viene a hablar aquí tranquilamente con Juan outra vez. Claro, bueno, Juan está volvemos cos ingleses coa xenda disponible, falamos do turismo cultural porque nós os tres vivimos en Santiago, vale. ¿no? Sabemos un pouco de que vai a cousa. Vale. Pues moi bien, nada. Nos vamos. Bueno, pues nos vamos a nuestra casa. Entonces, moitísimas gracias, estamos encantadas de que viñeras e que disfrutaras desta clarísima entrevista seria. Darnos os teus increíbles coñecementos e para máis... Claro, invitamos a mercar o seu libro e gracias por este precioso regalo e nada, moitísimas gracias a vos, esperamos vos o próximo mes e
falaremos, bueno, falaremos de cousas, veña, vámonos deixar aí. Será morado, non? Exacto, será morado. Moitas Bueno, gracias, pues hasta grazas. loguiño, chao, Chao, chao.